Bueno, pois retomamos o directo. A final, por sorte, pois foi menos do que pensábamos, polo tanto o tempo de evacuación dese dorsal número 14 foi rápido. Xa está de novo en marcha esta segunda manga de adestramentos, a primeira do domingo, con Adrián Pereira do Convento Motorsport que tomaba partida, como digo, Quique, bueno, pois a final saída tamén para Daniel Fernández Expósito da escudería Taboada, escudería local con Jacar Cross. Como digo, pois xa temos de novo a manga lanzada, solventando os problemas, grandísima actuación da escudería Taboada, solventando rapidamente os problemas, e como digo, de novo a manga en marcha. Pois así é, Samuel, vamos a estar atentos ao que poida facer o piloto do Convento, Adrián Pereira, Dani Fernández, Fran Cebei e sobre todo Alfonso Bentín. Dorsal 7, escudería Taboada para Francisco Cebei, que toma partida con Jacar Cross, os últimos participantes desta clase 8, un pouco os que teñen que marcar a referencia, sobre todo, lóxicamente, Pisco, pero os demás, os nombres que ti tamén mencionabas, son os que teñen que ser referencia e loitar por esas posicións de podio, seguramente por o segundo e terceiro caixón do podio. Que se vai vender moi caro, ten toda a pinta. Pois aí vai o da escudería Pontevedra, o volador Pisco Bentín, Alfonso Bentín con Jacar Cross. Veremos que tempo fai. Onte xa marcaba un tempo pois bestial, por así decirlo, casi empatado con Jorge Pérez Alonso, con ese Car Cross. Vamos a ver como afronta Pisco esta primeira manga do domingo, unha manga que seguramente pois el non sabe medir, polo tanto casi que non diferencia nin ten adestramentos nin oficiais. Como ben falamos antes, Samuel, temos tempo de Adrián Pereira Losada en meta, 1.46.677 a 2 décimas por diante de Pablo López. O sea, que empezan xa a mostrar as súas cartas, non hai nada decidido, ni moito menos. Veremos a ver, porque ten toda a pinta e semella que vamos ter dúas mangas oficiales de auténtico infarto nesta clase 8. Chama a atención como pode haber 2 décimas de diferencia nun Carcross, nunha subida de 3 km 300 metros. Un pestañeo co pilotar dun Carcross, no? Que al final pues deslizas, con deslizar un poquinho máis, un poquinho menos, xa hai a diferencia desas 2 décimas. Tempo xa para Daniel Fernández Expósito en meta tamén, con 1.53.473. Como digo, diferencias mínimas neses últimos nomes dos Carcross, desa escudería, desa agrupación, perdón, desa clase 8, esperando xa pois o tempo de referencia, o tempo de Pisco Bentín. Temos tempo para Fran Cebei, 1.50.374, e esperando que chegue Pisco para ver que tempo nos deixan esta manga de adestramentos. Pois bueno, como era de esperar, xa temos o tempo na pantalla, mellor tempo para el dentro dos Carcross, con un tempo de 1.42.4, pois 4 segundos, 2 décimas mellor que o segundo tempo de Adrián Pereira Losada. Bueno, como dicimos, Pisco marcando a referencia, un pouquinho máis lento, quero recordar que o de onte, pero como digo, marcando referencia entre os Carcross con un tempo pois espectacular, pequenas diferencias entre os demais participantes, e Pisco sempre pois esos 4, 5, 6 segundos de diferencia. Semella que do segundo o décimo clasificado desta clase 8 vanse decidir por pequenos detalles, non? A verdad que están empezando a mostrar todas as cartas verdadeiras, non? Como se suele decir nesta xornada de domingo. Bueno, veremos si son quen de acercarse un pouquiño máis a Pisco, ou pola súa banda decide dar outra voltiña máis de tuerca a Pisco, e veremos hasta onde é capaz de chegar. Así é, decir que de momento pois a temperatura sigue sendo fresquiña, con nevoeiro que aínda é persistente. Vemos esa imaxen que nos trae Gubi Social Media, Julio con ese dron na línea de saída. Apreciamos a nevoeira no alto da montaña,
con esa bonita imaxe do autobús da FGA na línea de saída, a espera de que as condicións de pista estén ok, que se dé ok para esos 5 últimos nomes que temos con esas dous Forwing, o Radical e a Osella de Abraham e a nova de o gran favorito de Jacobo Senin, que tomen partida e demos por rematado o que sería pues esta primeira manga do domingo, esta segunda de adestramentos. Xa escoitamos o ruxir da Forwing RS23. Non sei se que nos podes decir, Quique, rapidamente, que xa escoitamos o ruxir de motores destas dúas Forwing, o que te chama a atención, non, destes dous modelos? Son os modelos que chaman moita atención, sobre todo aerodinámicamente, non? Son construídos por Roberto Guerrero, que o tiñamos antes andando por aquí pola salida para comprobar que tanto comprobando o seu produto, Jesús López como Yelko teñan todo en orden, listos, prestos e dispuestos para tomar esta partida na primeira manga de adestramentos, e a verdad que son moi llamativos, non? Por lo que falamos, por temas aerodinámicos. Veremos a ver do que son capaces estes dous pilotos. Salientar, comentar así a modo apunte, Samuel, que non son os únicos coches que fai Roberto Guerrero, posto que nas montañas en Portugal teño coñecemento de que hai algún coche máis que se non o fai el, cousas aerodinámicas sí, e tamén se desplaza as probas lusas. Rápidamente, como digo, antes de que tomen partida, non sei a diferencia máis notable que hai entre as dúas Forwing. Que ti que dirías entre as dúas Forwing, a diferencia que é máis salientable? Eu digamos que a de Yelko é a última creación, ao final o último sempre, digamos, leva mellor, non? Un pouco mellor, non? Porque vas prueba error, ao final sempre suele ser máis efectivo, digamos, non? Pero bueno, creo que calquera das dúas Forwing que temos aquí presentes, co paso das carreiras vai se vendo unha evolución, non? Pero bueno, eu se tuvera que decir personalmente cal das dúas considero que máis efectiva, diría que a de Yelko. Pois sí, lógicamente, normalmente, como ti dis, al final a última construcción sempre se toman notas da anterior, polo tanto sempre se melloran neses aspectos que hai que mellorar. Xa temos, como digo, a Jesús López Fernández de máis taller competición con esa Forwing RS23 na línea de saída dentro desa clase 2. Saída para él, para Jesús López Fernández, como decimos, de máis taller competición coa Forwing. Esa línea de saída presto e disposto a tomar a saída da escobedería Tamodela, Yelko Álvarez. Saída para Yelko da escudería Tamodela, como digo, con esa Forwing TF5F dentro da clase 7, o Copa da Gran Premio da Montaña, a Copa CM Montaña. David, ¿cómo es el piloto Vilariño? Dosal 3 para Manuel Rey Álvarez coa Radical SR3 que toma partida e xa esperando os dous últimos concorrentes para cerrar esta manga de extramentos, a primeira do domingo, a primeira manga do domingo. Abraham Vázquez, o Ourense de Nova Motor, o Sella. Saída para, como decimos, para Ourense, para Abraham Vázquez de Celanova Motor, Cosella para él, esa esperando a saída da referencia do gran favorito do pluricampeón galego de Jacobo Senin, escudería estradense. Temos tempo de Jesús López en meta, Samuel, 1:37.420. Temos a carreira de tira, que estamos ao ladiño a carón de dirección de carreira. Coméntanos que pode estar parada. Vamos a, como sempre, a intentar confirmar ese dato.
En mi zona no es. Vamos a ver se Quique é capaz de conseguir esa información. Temos o dorsal do que tuvo incidente. Podría ser unha pequena saída de pista, vamos a confirmalo. Parece ser que foi cerca da saída nestes primeiros metros, que o dorsal, vamos a intentar confirmalo, podría ser Jelko Álvarez da escudería Taboadela con ese Forwing TC5F, o que tuviera ese percance. Sí, bueno, xa temos a confirmación de que sería de Jelko Álvarez, a saída de Estrada para él. O primeiro é confirmar, lóxicamente, que o equipo ok, que ele se encontra perfectamente. Confirmar o equipo que Jelko está ben, que non hai ningún percance, e que só se trataría, pois neste caso, de tema mecánico, tema de saída de Estrada. Vamos a ver se Quique acercase a nosa posición de novo, xa con máis información para ver que sucedeu. O que sí que xa confirmamos é que se trataría de Jelko Álvarez, coa Forwing. E vamos a ver que nos conta Quique. Bueno, pues así es, Samuel, parece ser que tuvo un pequeño golpe no punto de radio 9 Jelko, tranquilizar a todo o mundo, ele está ben, non pasou nada de gravedad, é un golpe, están apartando o coche para que tome xa a partida nesta primeira manga de adestramentos Jacobo Senín. Bueno, o que te dixo, primeiro é tranquilizar a toda a asistencia, a súa asistencia, a todo o seu equipo, que ele encontrase perfectamente. Simplemente saída de estrada neses primeiros metros, quizá pois o que falábamos, esa temperatura máis baixa, esa temperatura que alcanzan as rodas. Bueno, ao final un percance que se ten, o que fai é que pois haya que retirar o vehículo, esa Forwing de Jelko, para dar saída e continuidade pois a Manuel Rey, que seguramente igual ten que volver a baixar, así como Abraham Vázquez e Jacobo Senín. Abraham tamén xa había saído, solo quedaba Jacobo. Igual Abraham ten que volver a baixar, sería Jacobo o único que queda por sair e cerrar esa primeira manga do domingo, esta segunda manga de adestramentos. Salientar, Samuel, a modo comentario, simplemente, non, indo falaba agora aí con un dos membros do equipo, non, que parece que se lle atraganta un pouquiño esta subida taboada a Jelko, porque, bueno, xa o ano pasado sufriu unha pequena, unha rotura de motor, e hai 2 anos, non sei exactamente se foi no mesmo punto ou non, tuvo tamén un pequeno percance, parece que se lle atraganta, pero, vamos mirar que estea todo correcto, que non sea nada, que poida volver a tomar partida na primeira manga oficial, que poidamos disfrutar de un coche que, a vista é diferente, podemos decir, os demais, é moi bonito de ver. Pois sí, sabemos a membros do seu equipo tamén dialogando e departindo con Miguel Ratón para buscar esa solución, e, supoño que intentar solucionar o máis rápido posible, como digo, e dar partida a Jacobo, que sería o que cerra pois esta
esta manga. Jacobo, que temos por aquí, vamos a ver se temos a sorte de telo un segundiño. Vamos a robarle un par de minutos a Jacobo. Cógelo en la mano, sí, ya está, vale, hablas ahí, ya está. Bueno, Jacobo, temos este parón, quedabas tipos aí nesta manga de adestramentos, pero vamos a centrarnos un poquinho como foi o día de onte para ti. Tuvemos esos problemiñas, non? Na primeira manga oficial, depois fichamos a segunda. Cuéntanos un pouco, Jacobo, buenos días, como foi pues ese día de onte para ti. Buenos días, nada. Ayer, bueno, ya visteis que en la salida el coche ya fallaba, el coche veníamos de correr en Francia y todo funcionando perfecto. Y bueno, llegamos aquí, fallaba, no sabíamos muy bien lo que, pero bueno, fallaba el coche. Tuvimos un pequeño apagón en una curva que nos hizo chocar un poco contra un guardarrail y romper un poco el alerón atrás, que ya está solucionado. Y nos dimos reparado para la primera manga oficial y nada, la segunda manga pues reparamos, el coche ya funcionaba bien y bueno, fuimos un poco conservadores, ¿no? El tiempo tampoco es gran cosa, ya que aquí tenemos creo que 1.25 o 1.26 y bueno, 1.30 es un tiempo discreto, ¿no? Porque no compensaba arriesgar mucho si no llegabas hoy sin tiempo y la saqueta de 30 segundos aquí es imposible, ¿sabes? Subida Taboada, Jacobo, non sei que peculiaridade ten, se che gusta especialmente, se un pouco técnica, se ten esa zona a principio de baixada, depois a zona, bueno, un pouco especial, non? Esta subida ten esa peculiaridade, a subida Taboada que é un pouquinho especial, sobre todo pois esa zona da primeira de baixada, depois llaneamos, depois sí que afrontamos esa subida. Contanos un pouco como a miras ti. Sí, a ver, es una subida diferente ao resto, non? En plan, o modo de salida é diferente, non? Porque tens que vir en caravana para arriba, dar a volta aquí, salimos sin calentadores, cando os podemos utilizar, no meu caso se poden utilizar, pero eu prefieros tamén, e bueno, hai que cambiar un pouquiño cousas do coche para que o neumático quente antes, cambiar setup, cambiar pois cousiñas do coche, e bueno, está claro que o primeiro kilómetro é moi delicado, sobre todo para un coche como o meu, pero bueno, é unha subida que ben, o trazado agora está reasfaltado e está perfecto e a ver, a mí é unha subida que me gusta, a verdad. Arranca Jacobo a temporada 2026, non sei que objetivo nos marcamos, como afrontas a temporada? Nada, tranquilo, a verdad, correr un pouco, a idea de facelo galego e correr algunha carreira suelta por aí que me apetezca, pois non sei, como Chantada ou algunha outra así que me guste, pouco máis, non teño moita expectativa este ano de ir a ningún lado. Ibache a preguntar justamente iso, se hai algunha saída por Europa, algunha saída esporádica para medirse co grandes referencias que da montaña europea. No, en principio non temos axuda económica tampouco para facelo. O 2023 é verdade que xuntaramos unha cantidade importante de diñeiro e tiñamos opcións a facer algunhas probas, non todo o campeonato, pero ao final non saleu tampouco. É moi complicado porque o traballo que hai detrás non é só ver un coche día da carreira. Detrás de poñer o coche aquí na salida hai semanas, hai moitos días de moita xente que te axuda, patrocinadores, seus amigos, familiares, de poñer o coche de por aí, e os gastos son abrumadores. A verdade é que para min ahora mesmo é imposible, vamos. O que sí, supoño que, bueno, pois toda a temporada coa nova NP01 ou algún cambio previsible, gustaríache probar outra cousa? No, a verdade é que gústame o coche, gústame o chasis, evidentemente cando te sentas nese chasis de inicio pois tes unha adaptación porque é un chasis complicado, a verdade? E nada, estou contento tanto como motorista como co equipo de Norma, en plan temos moi boa relación e se cambio de coche será por outra Norma e se non, pois seguirei ca mesma, que o coche a verdade que funciona moi ben. O que si agradecerche a túa presencia aquí no Campeonato Lego tamén, non sei se aquí que lle queira facer unha pregunta que vemos que tiña aí con nada, eu aproveito que estás aquí sentado para preguntarche un pouco como vai ese desarrollo dos distintos compuestos que ten Hoosier. Si podes contarnos algo, si queres ou non. A ver, sí, podo contar, a ver, bueno, para min é un gran orgullo, non? Isto a verdade que foi gracias a Ander, que ele é distribuidor de Hoosier. Ander Vilariño. Sí, Ander Vilariño, é distribuidor de Hoosier,
propuxeron buscar un piloto sensible para o desarrollo de neumáticos. Bueno, Ander faloulle de min que sentía moi ben as cousas, que tal, e bueno, probamos a primeira carcasa e un compuesto xa con máis 6 meses ou así. A verdade é que a roda non funcionaba, a carcasa era moi blanda, o composto era moi duro. Bueno, hubo que traballar, hai que traballar. Despois presentaron nos outros neumáticos, o composto máis blando, carcasa máis dura, a roda xa empeza a funcionar. Estábamos un pouquiño lexos aínda dos tempos que facíamos con Pirelli e con Avon, e o outro día, hai 15 días ou 20 días ou así, volvemos a facer o mismo test, que o test para facer iso ten que ser Pirelli, Avon e Fusier no mesmo momento, sin saber que rodas levas montado no coche e o tempo que saila. E a verdade é que o neumático vai acabar funcionando, está moi cerca, moi cerca, e a parte que é unha gozada conducir un coche co neumático, a verdade. Non é o neumático máis rápido, pero para min a sensación que dá no chasis é a mellor. Bueno, pois vemos que ese traballo de evolución, lóxicamente, é un traballo espectacular que se fai para que, como dís ti, esos compostos teñan eficacia, que sí que che decimos, agradecemos a túa presencia aquí no Campeonato Galego, porque o teu nome sempre é referencia na montaña galega e nacional. Por lo tanto, Jacobo, moita sorte para ese 2026. Moi ben, gracias a vos. As rodas mola, Dios. Sí, claro, probar as rodas mola, Dios. Pues entonces, espera que temos o micro aberto. Ahora seguimos falando en privado, vamos a cortar la emisión. Moitas gracias, como digo, a Jacobo Senín potelo con nos aquí en pleno directo, porque, bueno, como digo, estamos a espera de que o coche de Yelko Álvarez da escudería Taboadela se xa retirado, de que Miguel Ratón, neste caso, poña todo en orden. Como temos este impasse, vamos a facer este pequeno receso a ver se solucionamos seguramente coa baixada de Manuel Rey de Abrán e a salida de Jacobo Senín demos por completada esta primeira manga de adestramentos do domingo, a falta de as dúas mangas oficiais. Enseguida voltamos.